Pero por riba do valor turístico e paisaxístico do areal dos Praceres estaba o seu valor natural e ecolóxico, porque sen lugar a dúbidas o maior tesouro estaba entre as súas areas, o banco marisqueiro dos Praceres. Cando me tiña aí 10 anos ou 12, nosa nai xa nos levaban con lejón á playa. E a vida estaba mala, había que vivir, éramos 20 irmáns. E a playa quitou moitas fames ao pueblo, porque era do que vivíamos. E eu toda a vida me dediquei ao marisqueo, vim de pequena, meus pais era o oficio que tiñan, non tiñan outra industria, ni había tampouco. Isto era un tesoro, un tesoro. Isto era unha mina. Un banquinte era chamado de Cuxiña Barribeira, que non había unha chica e ese era un banquinte. Isto era unha riqueza, tiñamos unha playa que aquí era unha maravilla. Miles e miles e miles de personas viñan aí. Era máis productivo. Ti sabes o que daba esta playa? Esta playa. Oh. Cantas famiñas quitou a playa, cantas famiñas. Non tiñábamos que comer, e íbamos á playa e xa tiñas cartos. E depois ibas á tarde outra vez xa tiñas cartos. A playa de Praceres era a playa que sostenía a Carril e a todas esas playas. Era a playa máis criadeira, máis que a Arcade, máis que todo. Donde estaba a meixa de Lourisano non se collía outra. Collía peixes, levantaba as pedras, xa collías peixes. Entón se terminou, non se acabou. Ameixas, de todo, había de todo. Ostras, de todo había. Michelón, de todo. E agora aí non pode ser. Todo é un fedor. Os que non tiñamos finca ni nada, pois íamos á playa, que era a abeja que nos dicían eles, que nos deixaban. Dicían nosos pais, a abeja de traballar vos, pero non foi así, que veu que botou a man. Los Praceres somos los Praceres somos aunque somos baleares, somos lo mismo que vos, somos lo mismo que vos, ay la la, ay la la la. Quien me dera a mí, quien me dera a ti, la banda do río a lancha prender, a lancha remar.